Buscamos esta posibilidade de ter 2 partidos e todo o que sexa traballar estamos por a labor. Pero a nivel físico non creo que teñamos moito problema por eso. Aparte, subir algo infantil tamén, disputado, sobre todo polo feito de ser un equipo de Alonso, que todos os seus equipos son guerreiros, pero bueno, espero que non haxa desigualdade que o mellor vimos contra o Lóstrego. Contra o Vitoria, un partido igualado, con unhas xogadoras rivais futbolistas, digamos. Un Vitoria sí que sempre se espera que sexa un equipo de tocar e de propor un bo xogo. Entonces espero igualados os dous partidos e, por lo menos, competir. Eu, por preferir, sempre me gusta que nos exixan. O mellor é un rival que gañas con máis facilidade e a intensidade é menor, o esforzo é menor e non notas ese aproveitamento.